Neste momento acaba toda a primeira parte das celebracións litúrxicas que chamamos misa ou eucaristía. Acabouse todo o que se refire á palabra. Agora o centro vai no ocupar a mesa. Vanse presentar as ofrendas. E ademais este canto do ofertorio vai ser a composición sobre o lema peregrino da fe, testemunha de Cristo resucitado, como decíamos, esa composición de Xoán Durán, especialmente estreada nesta ocasión.
O incenso é utilizado nesta retransmisión que facemos da Santa Misa desde o Obradoiro.